Este sábado Combarro actívase nunha actividade que mestura deporte, cultura, patrimonio e solidariedade. A cuarta edición da Activa Combarro recolle diferentes actividades entre as que destacarán as rutas Patrimoniándonos en Combarro ou Combarro Vila Mariñeira. Este ano quixemos dar un cambio, quixemos dar un paso máis, innovar, manter o que ven sendo a carreira popular, que vai a ser pola tarde, logo explico un pouco máis detallada a programación, pero quixemos dar un paso máis, incluirnos ou adentrarnos máis no que é o patrimonio de Combarro, o que é a cultura de Combarro, o que é a historia de Combarro, podelo mostrar e que sirva de guía non solamente para esta actividade, senón que sea un paso para que a xente poida ver o que nós queremos mostrar de Combarro e o que queremos que a xente saiba de Combarro. O sábado pola tarde, con saída ás 7, con saída ás 5 horas, disputarás a carreira popular infantil e unha hora máis tarde sairá a categoría absoluta nun percorrido de 4,5 kilómetros. A inscripción é gratuita, tan só se pide a doazón dun quilo de alimentos non perecedeiros para os servizos sociais de apoio. O descenso de actividades e de iniciativas é que a carreira popular vai a ser de balde, pero van a ter que aportar un quilo de alimentos non perecedeiros, que ademais van a ser donados íntegramente á Concellería de Servicios Sociais do Concello de Poio. Entonces, eu creo que con isto integramos unha iniciativa máis, que é a iniciativa solidaria. Como novidade, haberá actividades e talleres durante toda a xornada a cargo da oficina de Lari e a empresa xeométrica que amosará unha visión en tecnoloxía 3D sobre a vila e os seus edificios máis singulares.